Bos días desde a dirección da Escola de Arquitectura de Galicia no evento non presencial co que damos inicio a este segundo cuatrimestre. Este momento tradicionalmente foi unha festa e hoxe non deixa de ser un acto triste. O máis triste, desde logo, o que nunca temos celebrado nos casi 50 anos de escola. Os motivos son ben coñecidos. A irrupción da pandemia nas nosas vidas separounos, provocounos unha inmensa dor que levou a enfermedade a moitos queridos compañeiros e compañeiras e a morte a ser compañeira das nosas vidas nos últimos 11 meses. Tamén sufrimos o ataque profundo das estruturas sociais e económicas que coñecíamos e que aínda non sabemos como reparar. Por tanto, o recordo emocionado a esta situación, unha reflexión apresurada, a esta reflexión. No medio desta dor, non podemos deixar de traballar todos xuntos atendendo ao noso compromiso social e non desanimarnos porque non nos queda outra. Para a frente o camiño. No medio deste panorama gris encontramos algunha que outra porta que nos abre e nos recorda que hai tempos mellores. Unha delas é a noticia de que uns queridos amigos nosos, Salgado e Liñares e Salgado, Alfonso e Fran e Alfonso, veñen de recibir un Premio Nacional de Arquitectura. Bueno, que lle vou a decir ás 126 persoas que nos están escoitando neste momento, que Salgado e Liñares, Alfonso e Fran e Alfonso e a súa xente son uns rapaces que desde un territorio tan aparentemente impermeable á arquitectura de calidade como é Bertamiráns conseguiron desenvolver un magnífico traballo. Discretamente, durante anos, foron innovando na tecnoloxía, aventurándose incluso en formas de promoción innovadoras e traballando nas respostas arquitectónicas populares. Todo isto con un forte compromiso co medio ambiente, co entorno social e tecnolóxico onde desenvolven a súa actividade cotidiana, con un enorme cariño por esta escola que agradecemos profundamente e, por suposto, con esta terra. Bueno, e eu calo, deixo vos a palabra, queridos compañeiros e compañeiras, con todos vos, Salgado e Liñares, uns rapaces de Bertamiráns. Tedes aí o micro. Moitas gracias, director. Eu son Alfonso, Fran está no outro lado, no outro despacho. É para nós unha honra enorme que Plácido, Carlos e o seu equipo directivo nos inviten a dar esta lección inaugural do cuadrimestre na nosa escola. Non podemos imaginar honra maior. Fainos realmente moi felices. Estamos enormemente agradecidos. Bueno, vamos a explicar un pouco o proxecto de Albeida, obviamente, pero queríamos organizalo do seguinte xeito. Vamos a facer primeiro unha introdución do noso traballo na última década larga e despois explicarei esa parte e despois Fran pasará a explicar todo o proceso constructivo de Albeida, que aqueles que siguen máis ou menos o noso traballo saben que todo ese proceso constructivo, o proceso de obra, é seguramente o proceso máis interesante. Bueno, vou compartir a pantalla. Bueno, vamos a ver, hai un pouco máis de 10 anos iniciamos un traballo con vivendas modulares. Este proxecto de Covas, que está explicado na nosa web, é un referente para nós de hai 12 anos moi revelador en moitos sentidos, porque inaugura para nós unha maneira de situarnos no terreo e de enfocar a arquitectura de outra maneira. Por un lado, dá resposta a unha serie de planteamentos, de sistemas que desenroláramos en traballos previos, algúns deles frustrantes, pero que nos levaran a algún tipo de analogías biolóxicas a hora de situarse no terreo. Nos falábamos de que, tratábamos de situarnos no terreno como un organismo vivo que actúa, que reacciona por contacto.
Vemos aí as vivendas de Covas, 8 vivendas, bueno, 7, 8, en este plano recóñense 7, pero en realidad se construíron despois 8, e para nós foron reveladores en varios sentidos. En primeiro lugar, a maneira de situarse no territorio, pero no segundo tamén na relación co entorno, co contexto, non? É dicir, vemos aí unha imaxe das nosas vivendas, bueno, é un proceso que seguimos despois desenrolando e que ás veces nos plantexa moitos problemas, este tipo de formulacións arquitectónicas, de formalizacións arquitectónicas, nos dá moitos problemas nas tramitacións dos expedientes, curiosamente, cobertas planas, todo ese tipo de historias, o contexto que nos rodea normalmente non ten esos problemas, non? Que nos interesaba de aquí? Bueno, a maneira de situarse, os bordes, os límites co ámbito público e, en especial, tamén o espacio interior, que nos queríamos que fora común, pero que a normativa non o permitía. Pero, bueno, en calquera caso, unha relación de ese espacio interior. Para nós, este proxecto é moi revelador na maneira de situarse no terreo e despois porque inaugura unha maneira de entender a arquitectura a partir donde a construcción, o sistema constructivo ten un valor fundamental, absolutamente fundamental. A continuación, pouco despois, nos encargan o noso primeiro traballo no espacio público, no entorno de Noia, a Pedrachán, un espacio apartado do tempo, como o mundo de onte, que estaba, bueno, apartadiño, e tiñamos que traelo ao presente. E aí, pois, entramos en contacto cos estudios etnográficos de Ana Filgueiras, que, a través da toponimia, da microtoponimia, nos trae a nós os significados do lugar. É unha revelación tamén moi bonita, moi interesante, non? Por outra banda, neste proxecto, precisamente porque os accesos estaban moi limitados, temos que prescindir da maquinaria pesada. E eu creo que en aquel entón, que nós non tiñamos moita experiencia, o feito de vernos obligados a prescindir da maquinaria pesada foi un apoio moi importante para o proxecto. A continuación ven a Chaínza, que é outra intervención en Noia, tamén de espacio público, en donde procuramos incorporar aquelas cousas que aprendimos en Pedrachán, pero que no que procuramos, de alguma maneira, dar un novo salto. O salto é fundamentalmente constructivo, é dicir, xa non nos quedamos, creemos, Fran e máis eu, non nos quedamos nas obviedades constructivas, sino que procuramos ir un pouco máis alá, é dicir, a construcción como elemento xenerador da arquitectura, da formalización da arquitectura, pero non dunha maneira obvia. Aparece esa cuberta do lavadoiro, que, bueno, son unha cuberta de pedra. Como debe ser unha cuberta de pedra, non? É a pregunta que nos facemos. E, sobre todo, aparece despois esa zona de límite, de borde, tan importante na vida e creemos que tamén na nosa arquitectura, que a xunta, a entrega entre materiais. Non? Esa xunta que vedes aí no pretil, un pretil que reinterpreta un pretil tradicional. A partir de aí, esa xunta se queda con nós. Se queda con nós, é dicir, a reflexión permanente sobre a xunta, sobre a entrega de materiais, sobre distintos materiais, sobre como dar a volta á esquina, é algo que nos preocupa en todos os proxectos, non? A continuación nos encargan, bueno, a nosa primeira, non é que o anterior non fora intervención en patrimonio, pero este sí son palabras maiores. A Oficina de Rehabilitación de Santiago nun proxecto global, conxunto, a nós nos encarga a intervención en Raxoi, no desembarco no Obradoiro. Aí veñen recollidos dous proxectos, Raxoi e outro recente de intervención no Pórtico, que están separados aproximadamente por 10 anos, non? Bueno, en realidad, en aquel entón sentíamos un certo vértigo feito de intervir nese borde do Obradoiro. Para nós decíamos, bueno, estaremos á altura das circunstancias, é dicir, que pasa se o facemos mal? En fin, era moi preocupante, non? En este caso, é revelador algo que temos constatado no espacio público, no sentido que vemos esa sección aí arriba. Normalmente o espacio público, a parte de outras consideracións, ten sempre un punto fundamental, que é acadar a cota exacta. Nos procuramos acadar a cota exacta neste punto. Ao mesmo tempo, temos esta referencia de aquí, que é un invariante moi bonito, porque aparecía nos planos históricos como un invariante, non? Como a aldea gala que queda aí recollida na esquina, non? E que aparece, e que nos dá referencia do proxecto. Pero, bueno, non é para nós o máis revelador do proxecto. O máis revelador deste proxecto é seguramente a parte prosaica, é dicir, o enfrontamento que temos ca todas as instalacións urbanas, todo aquilo que está oculto, non? Decía cando Gonzalo Alonso traballou con nós nestes proxectos en Trinidade,
era un proxecto deles, nós calculábamos instalacións, Trinidade está daqui, Raxoi era xa un proxecto específico noso, que este fora o primeiro plano de instalacións bonito, de instalacións urbanas bonito que vira, o cal, bueno, pois a nos gustará moito, non? En fin, o enfrentamento con todo isto foi moi revelador, porque te das conta de que toda esa parte oculta é fundamental. Para vos, como estudiantes, tendes que ser moi conscientes de que a parte oculta da arquitectura, en todos os sentidos, é moi importante, non? Introducir todas estas seccións, escasas seccións, vías de unha calle de escasos 3 metros, incorporar todas esas, foi realmente un problema tremendo. Aquí con Miguel Raposo, noso enxeñeiro, dimoslle moitas voltas para resolver todos estes problemas. Xa vedes o lío que tiñamos, nevara ese inverno, é dicir, o lío que tiviéramos ao final pagar a pena, o resultado fora este. E aquí vedes nesta esquiniña, bueno, a nosa aportación ao proxecto, que en realidad era esta zona que está aquí máis clara, en realidad baixáramos o nivel, desenterráramos esta casa e aparecera a nova escaleira, que obviamente tiñamos que modificarla, non? Mentres todo isto sigue, nós continuamos traballando nas nosas vivendas modulares, que nos obligan a ser moi estrictos ca construcción, sempre poñendo acento na integración no territorio e na natureza, non? Que poden ser de formigón durante un tempo, ou poden ser de madeira. Aquí vemos ao meu socio, Francisco Liñares, que xa vedes que fai de todo, aí está atornillando, é dicir, é un arquitecto todoterreno. Se fora un futbolista, se diría que era un xogador box to box, seguramente, non? É dicir, facendo absolutamente de todo. Nestes tempos, as nosas casas ou eran de formigón ou eran de madeira. Eso nos obligaba a determinar o proxecto xa desde os primeiros trazos. Hoxe en día a cousa xa non é tan clara, a ver se somos despois quen de explicarlo, non? Bueno, continuamos isto en Pedre, que finalmente estos clientes nosos pois se convertiron nos meus veciños, ou en Luou, dúas casas que, en fin, todo este proceso continúa. E chegamos ao curro. O curro que fixemos con Santiago Rei é unha intervención en espacio público en Noia, pero é unha intervención no que creemos que damos un novo salto. É dicir, aparece a figuración no noso traballo. E por que aparece a figuración? A figuración aparece non como algo arbitrario ou algo caprichoso, sino que aparece como resultado da resolución de un problema constructivo. É dicir, temos un problema, temos que aproveitar lousas vellas, e esas lousas vellas non cadran ben co formigón, vamos a facer un pavimento de pedra ou formigón, porque as superficies non son exactamente planas. Que sucede? Bueno, partímolos ao medio como lonchas de chourizo e resulta que esa duplicidade pois xenera pezas moi interesantes que ademais incluso nos permiten aproveitar pezas que non valían, non? Bueno, é moi revelador de novo o espacio que aparece pola cota que está, o espacio se libera dos coches, bueno, en fin, foi un traballo para nós moi duro, pero moi querido, costou moito esforzo. Creemos que ás veces costa traballo entender este proxecto, pero é un proxecto, bueno, creemos que a nós, en fin, temos moito cariño. Vedes aquí a figuración, os dibuixos de obra, resolvendo cada un dos encontros, bueno, feito por a administración, con xente do Concello, foi unha experiencia realmente moi intensa. E produciuse, ademais, cando estábamos con esta obra, estábamos ao mesmo tempo as Cabañas do Barranco. As Cabañas do Barranco, pois, é un proxecto, seguramente un dos proxectos máis coñecido noso, e un proxecto no que nós prefixamos exactamente o tipo de cabaña que nós usamos. É dicir, a tipoloxía, precisamos exactamente ese tipo. Isto viña de antes, é dicir, anos antes fixéramos un prototipo para do artesanato, co que levamos colaborando moito tempo, somos clientes tamén de Albeida, e fixéramos un prototipo de cabaña, a cabaña de Carmen, na que, bueno, se empezara cos primeiros esbozos de todo eso, que viñeran a precisarse, definirse e acabarse de alguma maneira no Barranco. Que despois se prolongan nas de Broña, xa vedes, bueno, a nosa teima pola intervención, pola vegetación, por plantar de todo, por incorporar todo eso ao espacio. E continuando, bueno, pois volvemos ao espacio público, nos encargan en Noia o aparcamento da rúa Xuiz Falcone e ese título que vedes aí, Varanda Torta ou Revirada, ven, bueno, dunha broma, é dicir, nós, precisamente pola circulación dos coches, incorporamos unha dirección que non é exactamente perpendicular, pero eso non se incorpora de unha maneira arbitraria e queda aí, non? Bueno, eso hai que leválo hasta o final. É dicir, nos obliga incluso a que todos os bordes, as varandas, todo o que construímos, incorporen de alguna maneira esa dirección. Bueno, realmente un proceso final
bueno, moi delicado, pero que, en fin, que a nos produce satisfacción. De novo, descubrimos un espacio que está ocupado, vedes aquí na imaxe, o que estaba, bueno, fora recheo nos finais dos 80, creo, fora recheo, se libera todo ese espacio e aparece o espacio que se libera, non? Aquí un pouco os dibuixos das varandas con un redondo que fai a transición para que as pletinas collan a dirección que entendemos. Aquí as pezas de pedra que tamén recollen a dirección deses elementos. En fin, todo un proceso. Pero hai algo tamén revelador, que revelador da nosa maneira de traballar, que esta imaxe de aquí. Esta imaxe de aquí temos neste punto que construir unha contención de terras. En principio, o que debería ser un muro de formigón. Pero resulta que contamos ca nosa estructura. Entón, ese muro non debe ser un muro de formigón. É dicir, non ten sentido levantar aí un muro de formigón. O que facemos é, con Manuel Liñares, o noso socio, o enxeñeiro, estamos mirando a maneira de construir de maneira razonable ese muro, de maneira económica, porque os nosos presupostos sempre son moi axustados. Supoño que como os de todos vos, claro, a maior parte dos que traballamos aquí estamos nesa disyuntiva, que ás veces nos obliga tamén a afinar moitísimo, non? Y construimos esto con lousas alveolares que simplemente se pousan, se arriostran pola estructura e a súa xunta nos permite incluso, se en algún momento temos algún empuxe de agua, pois que salga por esos puntos e se libere, non? É dicir, é moi revelador da nosa maneira de traballar e de como incorporamos ese tipo de procesos, unha construcción que entendemos vista desde un punto de vista creativo, non? De ir un pouco máis al lado obvio, pero que é determinante na nosa arquitectura, non? Este proxecto que continúa con todo eso que estábamos vendo, bueno, pois é un paso máis alá no camiño que en todos estes anos desenvolvimos co artesanado. Se trata, en este caso, de unhas novas cabañas, pero nas que son cabañas en barreiras, temos que acondicionar, bueno, un encargo, un intento, un esforzo mayúsculo para acondicionar, urbanizar, si queredes, un bosque, non? Bueno, aproveitamos un pouco todo aprendido no Curro de Noia e en outras intervencións en espacio público e vemos a maneira de construir eses valos, non? Estes valos que nos damos as instruccións para ir incorporando estas pezas que van, de alguma maneira, pagutando o terreo, están construídos polo noso cliente, por Manuel Lema, que bueno, veredes, sale tamén en fotos en Albeira, fai absolutamente todo. É dicir, xa non temos que dar indicacións sobre os valos porque el, co seu equipo, construye de maneira magistral todo ese tipo de arquitectura, de división magnífica do noso territorio que foi quedando perdida, pois, no transcurrir dos tempos, non se sabe moi ben por qué. Oficios maravillosos que deben recuperarse, non? Mentras tanto, estamos traballando tamén en vivenda colectiva. En este caso, bueno, a maneira de abordar unha fachada de pedra, unha fachada transventilada de pedra e no que hai que resolver fundamentalmente dúas cuestións. Falamos de sombras porque a expresividade da fachada ven de aí, non? Por un lado, as varandas de protección de pedra, que lle cambiamos o espesor, aparecen sombras, como deben ser nesa fachada, non? E, sobre todo, o verteaugas, é dicir, como debe ser un verteaugas nunha fachada destas características, non? Como debe deseñarse, proxectarse, non? Bueno, todo eso produce un conxunto de sombras que, bueno, que definen unha expresividade dependendo da hora do día, como tal. Tamén un proxecto moi complicado porque tivo enormes problemas na cimentación, a normativa condicionaba de maneira tremenda a ubicación dos edificios. Acórdome sempre de Juan Luis Dalda, moi querido, e un profesor maravilloso que nos falaba de que a arquitectura empeza na escala 1.500, non? Sempre se comenta, pero sí, unha cousa é que a arquitectura empeza a escala 1.500 e que se defina o planeamento e a arquitectura a través da escala 1.500. É dicir, nos encontramos ás veces con limitacións do planeamento tremendas que non teñen sentido se permitiran un pouquiño máis de flexibilidade. Bueno, en calquer caso. Chegamos ao pórtico da Gloria. Un día recibimos unha chamada de Carlos Xoane que nos di se queremos colaborar con él en unhas intervencións que están facendo na catedral, no pórtico e tal, e que vai estar con nós tamén supervisando todo o traballo a Xirardo Estevez. Eu lle digo que, por suposto, decimos que, por suposto, e que para nós un placer, non? Bueno, eso é moi curioso porque aparecen un montón de especialistas na catedral
e a nós nos chaman, bueno, para poñelos en contacto a todos, é dicir, para resolver problemas, non? Fran e eu, cando falamos deste proxecto e de outros, decimos que nos encontramos aquí un pouco como o señor Lobo de Pulp Fiction, non? Que resolvía problemas. E nos encanta que nos vexan desa maneira, non? Somos arquitectos e resolvemos problemas. Eso nos retrotrae unha broma que tiñamos Plácido e eu cando ao principio ao rematar unha escola empezamos a colaborar con Pedro Ellano e cando eu tiña un problema que non sabía resolver, Plácido se achegaba, miraba para mí e dicía, necesitamos un arquitecto. Eso chega hasta arriba e é unha broma que seguimos tendo pois no estudio, non? Bueno, tiñamos que protexer o pórtico, algo desmontable, en fin. Nós non traballamos normalmente con contralaminados, o que facemos é construir nós o noso contralaminado. Nesa analoxía biolóxica de unha entalla, nunha peza manexable, por un ou dous operarios, facer unha entalla, facer unha femia, definir o macho, colocar o macho e ensamblalo todo, non? Ir construído. Isto dou pé para moitas cousas. A obligación de precisar como temos que intervir no pórtico da gloria, como debemos intervir nun espacio de semellante valor e como despois vamos a ter que retirarnos, porque iso vais a desmontar, non? O esforzo que te obliga é como unha ximnasia magnífica para o noso oficio, non? Aquí tendes un pouco o ensamble que despois veredes en algo, porque xa se queda con nós. Ese tipo de solucións xa se quedan con nós, se incorporan cando se procede, ou se amplían ou se melloran, non? Bueno, este é a Casa da Cotona, un proxecto moi largo, realizado con celitos Petro Cadrado para Ricardo, Tubío, Ana e Antón. É un proxecto máis recente que rematamos o ano pasado, antes xusto de entrar, unha semana antes da pandemia. Ricardo e a súa familia pudo entrar nese punto. Parecen eses entramados, ese tipo de cuestións, as entregas. Bueno, é un proxecto moi interesante que fala de distintas escalas, a escala do diseñador, de Ricardo, a escala do arquitecto, a nosa, como todo eso vai dialogando. É un proxecto para nós moi revelador, moi largo no tempo. Ten unha gracia porque Ricardo, recuperando toda a documentación, decía: este proxecto empezouse co gol de Iniesta. A él non lle interesa nada o fútbol. O gol de Iniesta no 2010. E eu digo, sí, rematouse co desastre de Rusia no último mundial, non? Bueno, en fin, foi un proxecto moi bonito, moi querido, moi traballado e moi interesante, que nos deixou moitas cousas, non? Aquí temos as entregas e ese diálogo de escalas do que estamos a falar, non? E chegamos á casa de un dos últimos traballos que é absolutamente coetáneo de Albeida, que é a casa de Fon, Jor e L, no que as limitacións normativas, bueno, implicaban que a situación da casa debía ser desa maneira, un H, en fin. Pero tiñamos as limitacións cos materiais, de dimensións, dos elementos modulares que usábamos, e iso se convirte en un punto de oportunidade. Por qué? Porque os 2,50, este ala que temos aquí tiña que ter 3 metros para que funcionase, mínimo, pero os paneis tiñan 2,50, os paneis de formigón que iban a quedar vistos. Bueno, o que facemos é ampliar esas dimensións con unhas pezas de madeira que fan a conexión entre uns tabuleiros e outros, en uns paneis e outros, e que, ademais, acomodan as instalacións por debaixo. Bueno, o que é un problema se convirte en unha virtude. Aparece... A casa xa non é exactamente de formigón, sino que se mezcla un pouco todos os materiais, porque se incorpora durante o proceso. Durante o proceso non estaba previsto no proxecto, pero durante o proceso se incorpora unha tabiquería do pórtico. En fin, un proxecto moi interesante que tal. O bidueiro na entrada, sinalando, é dicir, a vegetación sempre presente ou sempre que podemos na nosa arquitectura, como se incorpora todo eso, como se recollen as instalacións, que en este caso son por fora, son vistas, tamén moitas voltas con Miguel Raposo de como precisar isto, as guías de madeira que van facendo unindo todo isto, este banco de 100 litros que diseñan para nós, en fin, bueno, pois seguramente isto ten un punto máis porque podemos incorporar instalacións ocultas por esa entalla que facemos interiormente, pero bueno, en calquera caso, é un proxecto moi interesante de como traballamos, estes paneis incorporan a calefacción radiante, en fin, bueno, un proxecto moi interesante que é absolutamente coetáneo de Albeida e que nos dá pé despois para falar de Albeida. Aquí está o noso equipo de traballo, vou non presentar de esquerda a dereita, está Manuel Liñares, o noso socio e amigo de moitos anos, enxeñeiro, a continuación sentado Marcos Beiras, arquitecto, de pé Carlos Lousame, tamén arquitecto,
Sergio Sánchez, que estivo con nós, marchou a Dinamarca e agora volveu, delineante, leva moito tempo con nós. Jaime, Kiko, para nós, Jaime Novoa, Kiko, Abraham Viqueira, que en este momento está na Coruña, nos está vendo desde lá, espero. Abraham Viqueira, arquitecto, Miguel Raposo, enxeñeiro, Castor Campos, o noso aparellador, na maior parte das obras. No medio, sentada, Carla Agro, arquitecta, Francisco Liñares, o meu socio, e á dereita, eu, Alfonso Salgado. E agora continuará con Albeida Francisco Liñares. Hola, Fran. Que tal, Plácido, como estamos? Vamos aí, estamos casi 200. Bueno, primeiro, saludar a todo o mundo que nos está escoitando. Son uns, entendo, tempos complicados para todo, pero para ser estudiante seguramente máis, non? Porque vou a poñer a pantalla completa, porque estar estudiando e non poder sair algo ten que ser terrible, non? Entón, nada, agradecer que estedes aquí, que estedes escoitándonos. Bueno, pois, vou chegar a onde o deixou o meu socio Alfonso e empezaremos a explicar este último proxecto polo que nos concederon este galardón no CESCAE, o Premio de Arquitectura Española, e que un proxecto que dá continuidade ao traballo dos últimos anos colaborando con esta empresa, con Do Artesanato, que é unha empresa que se dedica ao turismo de natureza, non? E na que nos seus principios, digamos, está, sin duda, voume poñer para que me vexades, porque senón parece que aquí estamos. A ver, un segundiño. Bueno, pois agora non me deixa. Bueno, pois, ainda que non me vexades a min, vedes o... Ai, aquí está. Aquí estamos. Unha empresa que levamos colaborando moitos anos e que de alguna maneira nos puso no camiño de como resolver tamén este tipo de proxectos. Albeida, un lugar maravilloso, xa construído, era unha aldea da entrada da ría de Muros a Noia, en Outes, na que había varias edificacións tradicionais que xa sufrían algunha reforma, algunha delas, sobre todo, bastante pouco acertadas, non? Vedes aí un pouquiño como está todo, non? E na que tiñamos o obxectivo de rehabilitar esas edificacións para aloxamentos turísticos e, ademais, completala no resto da parcela, que era unha parcela moi bonita, na que se derramara un bosque caducifolio moi bonito, completala con uns novos aloxamentos singulares, digamos, non? Unhas cabanas, nese principio de respeto absoluto polo territorio e pola natureza e por todos os elementos, tanto construídos como non, que ten a nosa paisaxe, non? E encontrámonos primeiro, e o primeiro enfoque do proxecto con estas edificacións, nas que tiñamos a labor de facer uns aloxamentos. Por unha cuestión de programa, requeríamos tamén un espacio exterior de lecer, é dicir, necesitaban unhas terrazas, necesitaban eses aloxamentos, ademais das vistas tan bonitas que tiñan, uns espacios exteriores, que pola súa configuración non era fácil conseguilos, non tiñan parcela, non? Entonces decidimos, de alguna maneira, eses espacios metelos dentro da edificación. Eso obligábanos a modificar estas cubertas, a levantar as edificacións, a facelas crecer. Esta que vedes aquí á dereita estaba prácticamente contraterreno, é dicir, estaba soterrada na metade, non? Entón, tiñamos a necesidade de facelas crecer para aproveitar esas vistas tan bonitas e para crear eses espacios de lecer. E entón, fixemos de alguna maneira como un estudio que xa levábamos moito tempo de todas formas facendo sobre o que é unha cuberta, non? E o que é unha cuberta tradicional. É dicir, as cubertas na arquitectura tradicional seguramente é o elemento máis difícil cando tens que rehabilitar, é dicir, colocar unha cuberta. Unha cuberta sobre uns elementos de pedra que normalmente son irregulares, que non gardan escadrías como era neste caso, non? E que se facía con moita naturalidade na arquitectura tradicional. Por qué? Porque a arquitectura tradicional estaba configurada por elementos ríxidos inicialmente e que se iban flexibilizando a máis a medida que nos achegábamos ao exterior. É dicir, partíamos dunha estrutura de vigas, de vigas inicialmente, ou tixeiras, cerchas, como chaman aquí,
para pasar despois a uns elementos un pouco menos ríxidos, que serían os pontóns, para, ao final, colocar unha terceira liña de estructura, que serían unhas ripas, e despois un material de acabado, que era unha tella, que tamén tiña certa flexibilidade. Entón, atopábamos con cubertas que, sin ser regulares, parecían. E era fantástico como se resolvía todo eso. Porque aquí vemos que nin as augas son iguales, nin as pendientes son iguales, nin siquiera o mellor o cumio é horizontal, ou este penal, pero todo o parece. É dicir, o material e a flexibilidade de cada un dos elementos estruturales permitíanos chegar a un todo armónico e estupendo. Cal é o problema? O problema é cando integramos ou intentamos integrar os materiais e as existencias da arquitectura de hoxe en día, que son moito máis rígidos, que non nos permiten colocar unha tella simplemente sobre uns elementos de madeira sinxelos para que todo ese espacio ventile, que hai que aillar, que hai que colocar tableiros e demais. Isto evidenciábase moi ben, seguramente, nas construccións tradicionales. Aquí fago un guiño a Plácido, que seguramente era o que estaba sacando esta foto, non estou seguro, pero moi probablemente. Aquí é onde se aprecia, na rehabilitación das Pallozas, na que está ali Alfonso, o meu socio, e Pedro, que tiña vértigo, mira para aí onde estaba, non? Aquí aparecese moi ben todo eso, é dicir, partimos dunha base moi irregular e con uns elementos estruturales primarios, que son estas vigas que rematan no cumio, damos a primeira forma, que é unha forma poligonal. Temos un segundo entramado que nos permite casi que empece a aparecer esa curva, non? Como esa pequena curva, non? Unha curva, un cono casi perfecto. E despois chegamos con un material de remate que é absolutamente flexible e orgánico, que é o que nos permite, pois imaginádevos, facer unha cuberta cónica, é dicir, algo maravilloso, imposible de plantear na estrutura ou na arquitectura seguramente de hoxe en día, non? Por qué? Porque todos os materiales van engadindo un grado de flexibilidade e non temos tableiros. Despois, cando estas construccións se lles estropeaban os teitos, e sobre todo nos tempos de ahora, como é moi caro teitar, seguramente con palla, pois empezaban a colocarlle uralita, non? Ou planchas de fibrocemento, ou planchas plásticas ou metálicas, non? E aí é cando empezaban os conflictos. Intentábase incorporar elementos ríxidos de cubrición a unha estrutura moi orgánica. Entón, nós, despois desa reflexión, empezamos a pensar como facer, como levantamos esas edificacións e lle facemos unha cuberta. E que esa cuberta sea o suficientemente flexible para recoller o uso e facernos a entrega e darnos a entrega do que serían os muros e os muros tradicionais. E empezaron a aparecer as primeiras marcas destas tramas e destas celosías. Optamos por unha solución de estrutura moi elástica, digamos, moi flexible, que nos resolvera o volumen e nos dera a forma. E despois poder colocar unha cuberta que se movera de forma prácticamente independente. Empezamos con unha trama de 3x7, a madeira, a peza de 3x7, que salía directamente do pau estándar que temos, que é de 7,5 por 15 centímetros, partíamoslo en 4 trociños para aproveitar ben a madeira, evidentemente, non? E elevamos, sabedes aquí, a edificación tradicional e empezamos polos faldóns e pola cuberta. Esta edificación non estaba a escuadros, solamente tiña esta parede, que tiñamos a referencia do camiño, pero a de atrás iba perdendo, é dicir, era unha edificación que non tiña un solo ángulo recto. Pero nós, o que fixemos foi preparar este penal, tomar esa referencia e tomar a referencia do cumio. Aí escuadrala, digamos, non? Escuadrar ese cumio e empezar con esa celosía, de tal forma que na outra parte, na parte que non vemos aquí, que non estaba escuadrada, era onde esa estrutura nos iba a dar a forma e o volumen, nos iba a resolver as irregularidades e entregarnos un volumen para despois cubrilo, non? Cunha singularidade que estaba moi ben, que como nos colocábamos unha peza así, unha peza non, de 3 centímetros, cada 3 centímetros nos podíamos cambiar a altura, de tal forma que prácticamente describíamos, como víamos no dibuixo de antes, unha curva, non? E, bueno, empezamos a colocar esas celosías no chan, era estupendo, porque tiñas que intentar que casaran e era complicadísimo. E pouco a pouco iban aparecendo as primeiras irregularidades, non? É dicir, aquí directamente, pois como esta fachada non estaba a escuadro, pois aquí iba perdendo un poquinho de altura cada vez, non? Entonces, despois, cando aparecía a celosía horizontal, amosábasenos, non?
seguíamos con ese entramado de estructura, todo isto son elementos estructurales, seguíamos con ese entramado de estructura que despois cosía tamén o forxado de abaixo, baixaba desde arriba, aparecíanos un oco para que nos subira a escaleira, e íbamos creando, digamos, ese volumen, ben? Bueno, hasta que chegábamos o faldón e máis irregular, ben? É dicir, ahora mismo encontrámonos que tiñamos que acometer a parte irregular, de tal forma que o trenzado íbanos a dar a forma definitiva deste volumen, non? E empezou a festa, digamos, aquí, non? Ahora xa o replanteo era importantísimo, as pezas tiñan que coincidir as de arriba cos de abaixo co plomo, porque despois trenzábanse cos elementos verticales, e xa solamente colocar as primeiras xa nos dá, de alguna maneira, a imaxe do que ao final iba a ser esta terraza, digamos, este elemento tan bonito, non? Que era o espacio exterior cuberto que tiñamos, non? Empezamos cos trenzados, con eses elementos de 3x7, e pouco a pouco xa se empeza a advertir a forma, é dicir, como ese costado, ese borde, non, desa cuberta iba collendo esa forma de menos a máis, non, esa línea recta casi curva, porque a veces o muro de abaixo tamén curveaba, entonces o elemento de arriba e ese vértice tamén se iba curveando e nos iba dando esa forma e entregándonos ese volumen tan maravilloso que pouco a pouco se iba intuindo, ben? Que vedes aí, non? É dicir, hai que darse conta de que todos estes elementos pequeniños que vedes son estructurales, non temos outra estructura. É dicir, era curioso na obra, védelo aquí no chan tamén, non? É dicir, encima desto directamente vai o solado, ou unha madeira, e é o elemento resistente, non? Que temos, non? Digamos que a forma nace do propio sistema, non o precede. É o sistema constructivo o que nos entrega a forma e o que nos resolve o conflicto cos elementos tradicionales. Por qué? Porque é un sistema moi flexible, como era tradicionalmente, solo que na outra dirección. É dicir, nós necesitamos unha entrega dun plano arriba para colocar a cuberta. Entonces, cambiamos o sentido. Facemos unha estrutura moi flexible para que nos entregue despois a cuberta con naturalidade. Aquí temos esa estructura xa rematada, que despois tamén se entrega en vertical nas fachadas para tapar un pouco todas estas antiguas actuacións que non aportaban gran cousa, non? E sobre eso montamos a nosa cuberta. A nosa cuberta, que xa incorpora illamentos, que xa incorpora tableiros, que xa incorpora o rastrelado e a tella. Pero que é absolutamente independente, é dicir, flota en horizontal sobre esa estructura máis pequeniña, non? Conseguimos un plano regular, ben? Adaptado ás irregularidades das preexistencias, do que tiñamos antes, ben? E sobre eso, empezamos a montar a nosa cuberta, ben? Que aquí a temos, que é moi ríxida na sección, pero moi flexible no seu desarrollo. Por qué? Porque é independente da estructura que vedes aquí abaixo e permítenos, para resolver o programa, ir entregando solamente con unha limitación que é o tamaño das tellas. É dicir, nós todos os quiebros e os movimentos facémolos en función do último elemento, que é o elemento ríxido da cubrición. De tal forma que podemos resolver todas esas irregularidades dunha forma moi natural, casi como unha alfombra, como ese organismo vivo que reacciona por contacto, non? É dicir, esa anémona, non? Que cando lle tocas, vense para atrás, e vense os tentáculos para atrás. Pois isto pasa un pouquiño. Retírase e volve dependendo do que necesitemos abaixo, para deixar pasar a luz, para crear espacios protegidos, para crear espacios íntimos, non? Ben, e entón eso, bueno, pois xa ca obra acabada, lévanos a solucións deste tipo. É dicir, vemos que a trama aparece en todos os lados, se suaviza para permitir a vista, pero, evidentemente, como cumple esa función estructural, ten que seguir facendo ese movimento, non? Porque, ao final, isto é o que está aguantando desa cuberta, non? Vedes no chan tamén, non? Como con moita naturalidade o chan vai se estendendo hasta onde chega. Intentamos non cortar pezas, porque neste caso o que hai debaixo tamén está moi ben, e como está moi ben, ao final acaba sendo acabado tamén, é dicir, é principio e fin esa estructura, ben? Vedes un pouco os acabados interiores, como traballa simplemente sobre esa tarima sobre esa celosía con esa tarima, aparecen esas xuntas que fan uns guiños a uns elementos verticales. Bueno, o elemento vedes aí, o elemento estructural, o elemento escaleiras que baixa, non?
Bueno, despois as muros non tiñan gran cousa, entonces, bueno, que se fixeron, había a necesidade de aillar, non? E, bueno, utilizouse o tableiro USB, non? Para todo eso. Ese elemento de 3x7 aparece tamén nesas guarnicións das ventanas, recollendo as entregas dos OSBs, aparece no chan, que facemos un chan de formigón moi sencilliño, pulido, pero tamén incorporamos ese elemento para as xuntas de dilatación, incluso para o rodapé, é dicir, ese encontro resolvese con esa peza de madeira embebida, moi sinxela. Bueno, intúyese aquí tamén que incluso levamos o sistema aos materiales, non? Os mobiliarios, non? É dicir, as mesas, non? Son moi bonitas aí con eses materiales, non? Vemos aquí como esa estructura se nos mostra tamén na escaleira, é dicir, ese elemento de trenzado que baixa e que me recolle tamén esa escaleira para subir. Aparecen outra vez, aí vedes as xuntas, e esa estructura tan bonita, que é bonita porque cumple esa función, non? E é unha función, xa vos digo, estructural, pero tamén de acordo entre o tradicional, eses muros, e a nosa cuberta, non? E o novo que creamos arriba, non? Vedes aí tamén, bueno, distintas solucións, como siguen aparecendo esas peciñas de 3x7, non? É dicir, tanto arriba como abaixo, que nos dan un poquinho a solución de todo, non? Vedes igual, incluso, bueno, nos deixamos levar e a cama, non? É dicir, pois unha vez estábamos aí con ese trenzado abaixo, pois trenzamos tamén o que sería o somier da cama, o mueble da cama, non? Vedes aquí como se evidencia neste punto, non? E que quedaban uns mobles preciosos e además que cumplían moi ben a súa función. Había que ter cuidado de non pasarse e saber onde parar, pero, bueno, a veces un paso pedíache outro, non? É dicir, como tamén se incorpora ese mueble con ese trenzado e se fai pois esa litera ou incluso as propias carpinterías, non? É dicir, que son carpinterías fixas, que tamén son estructurales, esa viga, e que son as pezas as que nos funcionan como elemento estructural e ao mesmo tempo tamén como encontro de carpintería. Exactamente igual, esa celosía, ese elemento, desenvolvese en vertical, non? Nas fachadas e permítenos tapar os elementos que constructivamente se foran engadindo anos atrás e que non tiña sentido seguramente reconstruílos, non? E como simplemente con esa carencia tamén vai resolvendo esa diferencia na escuadra, non? É dicir, vai perdendo un ou dous paus cada un par de metros, non? E vainos con naturalidade tapando todo. E como vedes, como a cuberta se move de forma independente ao elemento estructural e neste caso voa neste espacio para cubrirnos a entrada deste apartamento que estaba neste punto. Pero, bueno, con total naturalidade, a cuberta funciona como un plano que se move libremente por encima dunha estructura que é a que realmente nos resolve os problemas, non? Védelo xa en unha imaxe global que tamén nos dá pé á entrada ao que será a segunda parte do proxecto, que son os novos aloxamentos. Vedes aquí como esa forma non é senón fruto do sistema constructivo. É dicir, o volumen define o sistema constructivo que é o que nos permite acordar este muro ca nova intervención. Védelo nos dous lados, non? E como vai dibuixando por un lado esa curva e por outro lado a cuberta como se vai movendo por encima con total naturalidade, non? E despois temos a parte de atrás, bueno, e temos os novos aloxamentos que xa intuídes aí, na que, como vedes, xa se cambia a orden, non? Bueno, vedes aquí un plano, non, de planta na que se ve un pouco a intervención. Aquí estaban os aloxamentos, as rehabilitacións e este era o resto da parcela. Vedes as vistas tan bonitas que había e un pouco se intuye nese plano a topografía. Vedes que é un borde, non? É dicir, as aldeas moitas veces non chegas aí, non? E parece que non acaba porque aparecen algúns elementos hórreos, algúns valos e demais, e é como a paisaxe construída vaise degradando pouco a pouco, non? Entón, tiñamos que intervir aí. A nosa idea é conservar absolutamente todo e facelo con un sistema que viñamos desarrollando desde anos atrás, non? Vedes aquí un poquinho máis, o número eran 9 edificacións en total, ademais das rehabilitadas nas que se fixeron 5 apartamentos, non? E que se acomete desde a sección, tamén desde a planta, pero na planta o que vai ocupando vacíos. Pero para o uso é moi importante a sección. Non crear interferencias, nin en alzado, nin en sección, porque é básico para este tipo de aloxamentos, polo uso, a intimidade. Pero ao mesmo tempo temos unhas vistas maravillosas, temos que abrir uns ocos maravillosos sobre ese espacio tan bonito. Pero deben ser íntimos, polo que é moi importante este estudio en sección que vedes aquí, non? É dicir, que se abran hacia diante, que non se mire hacia atrás nunca,
que mires por encima, que pareza que estás ti solo, que é un pouco o obxectivo, tanto deste alzado como desta sección. E, evidentemente, o respeto polo existente, que nos fai levantarnos con delicadeza con un sistema que ahora mesmo explicaremos. Bueno, como se construye isto? Que isto é o estupendo. Independentemente de como se resolven despois os problemas arquitectónicos. Bueno, necesitábamos unhas patas, necesitábamos unha cimentación inicialmente convencional, que ten que ser flexible. As raíces das árbores, as persistencias, os muros e demais teñen que facer que estas 6 zapatas que vedes aquí, resumidas de unha edificación deste tipo, podan desaparecer esta e aparecer unha aquí, aparecer outra aquí. É dicir, e isto permítenolo esa estrutura tridimensional de sujeción. Fixemos uns traballos moi bonitos. Aquí Abraham, que despezou absolutamente este sistema que despois se fabricou nun taller de carpintería metálica e que encaixaba con unha precisión, vamos, de ingenieros. Bueno, non é que nós seamos menos precisos que eles, pero bueno, o sea, vedes aí un pouquiño como se configuraba cada un destes elementos. É dicir, vamos a ver, temos unha base, unha cimentación, unha estrutura flexible que nos permite poñernos a nosa cota sin tocar prácticamente nada. E despois un primer orden de estrutura que nos dá o plano sobre o que traballamos. Sobre ese plano sitúase un orden estructural sinxelo de entramado de vigas e pontóns e pilares que nos configura o que sería o aloxamento e a terraza, que se cubre con un segundo tramo estructural moi flexible. Vedes, cada viga e cada pontón ten o seu apoio, que ademais é soporte da fachada. Por que esa flexibilidade? Porque necesitamos a flexibilidade para poder adaptarnos ás preexistencias, para poder adaptarnos ao bosque. Hai un solo elemento que se convirte en 9 elementos diferentes, porque toda esta estrutura cambia. É dicir, agora aparece unha árbore, un elemento elimínase e o resto sigue funcionando. Cortamos un brazo e todo sigue funcionando e é estable. E sigue funcionando exactamente igual, vedes aquí, non? E como despois, simplemente, se lle coloca, vou apartar isto, se lle coloca unha piel que opaca neste espacio e que se transparenta na zona das terrazas. Entón, empezamos con isto, que é o divertido. Bueno, cimentación, estrutura e como ese nivel de replanteo que o facemos antes en función dos elementos existentes. Como vamos a entrar a esa cabaña? Que altura necesitamos exactamente? Temos esa cimentación e facemos un replanteo en 3D desa estructura que simplemente, como vedes, se atornilla. E empezamos a configurar, tendo en conta, evidentemente, todo o que nos rodea. E con moito cuidado, con moita precisión tamén. Ben, é dicir, dadevos conta, nós chegamos a un punto no que pois temos dúas árbores e o elemento importante pasa entre as dúas. Esta árbore acabará dentro da cabaña e esta está fora, pero respétase, aínda que casi está tocando. Tamén Lema aquí, Manuel, o promotor, magnífico empresario, maestro canteiro e ideólogo de todo isto, pois é maravilloso tamén tratando estas árbores, porque despois ata aquí un carballo que hai aquí ao lado, move un pouquiño e respeta. E os 2 anos solta e quedou na súa nova posición. É maravilloso. Vedes un pouco esa estrutura atornillada que bueno, con precisión milimétrica, era estupendo como funcionou, non? E os puntos de conflito que entraban evidentemente na vexetación. Plataforma. Vedes aquí tamén un erro que tuvemos, ben? É dicir, a hora de replantear, porque a referencia tomouse Córreo, pois equivocámonos na altura e tiñamos que decidir se conservar esta estrutura ou descartala. Porque o que si non estábamos dispostos era que este aloxamento, esta cabaña, baixara, porque interrompía o ritmo de todo. Entón, bueno, pois, solución intermedia, estupenda, aproveitar ecoloxía, é dicir, non podemos tirar unha estrutura feita e perfecta, maravillosa, e fixemos crecer con algo reversible, é dicir, con uns elementos que eran uns tubos de saneamento que tiñamos ali cerca e que sabemos que co tempo, como todos estes elementos de hormigón, acabarán formando parte da paisaxe perfecta, non? E ao mesmo tempo tiñámolo aí, é dicir, e era algo que nos apetecía que así fora. Non descartar a estrutura, porque non era sensato, non baixar a cabaña, porque
sería tremendo para o proxecto, aínda que pudera parecer que non, pero ao mesmo tempo que a solución fose unha solución razonable e económica. Partimos da plataforma, temos esa plataforma e empezamos a traballar nese plano, como vimos antes no esquema. E empezan a desarrollarse esas celosías. Esas celosías moi orgánicas e moi flexibles, porque o necesitábamos. Védelo aquí. É dicir, cada pontón ten o seu pilar. Se desaparece un, todo sigue funcionando. Podemos facer desaparecer algo que todo o resto sigue funcionando. As árbores acércanse, eu apártome, e de un solo modelo salen 9 materializacións diferentes, os 9 aloxamentos. Cada un ten as súas singularidades. Bueno, traballamos con entramado lixeiro, temos que a veces inventarnos incluso andamios, é así. E aquí cambia a orden das celosías. Empezan a aparecer celosías horizontales. Reoriéntase a trama, a unha trama horizontal, precisamente para favorecer esa visión panorámica do que está dentro. E ao mesmo tempo proporcionar intimidade para o que está fora, que está nun plano máis baixo e que non ve para dentro. E dáselle a volta a todo. Sí que mantemos esa estructura vertical que nos sigue creando espacios e despois envolvémola con esa outra celosía, con ese outro orden. Vedes aquí con entramado lixeiro, moi sencillo, de pontóns, vigas e unha estructura con tableiros OSBs. Algunha delas, algunha dos aloxamentos, incorporamos o aprendido en Casa Fon, en o Pórtico da Gloria, que son estes contralaminados caseiros e orgánicos, que se construyen con elementos individuales e con ese anclaxe que vedes aí, que xa vos describía perfectamente Alfonso con anterioridade. A forma ven do proceso constructivo, non só a forma, sino un acabado neste caso. É dicir, é o sistema o que nos enseña o camiño da forma. Vedes un poquinho como funciona, son elementos todos eles estruturales e incluso de acabado. Esta mesma peza é a que nos fai o acabado do teito e o acabado do chan. E chegamos ás fachadas. Bueno, cambiamos a orden, porque cambiáramos ese orden de celosías e aparece, bueno, como resolver esquinas, bueno, un proceso moi natural, pero que interfiere, evidentemente, continuo con todos estes elementos da paisaxe. Non só esas, sino tamén as estructuras construídas. Vemos aí esa celosía estupenda e como eses elementos individuales que nos van a permitir esa flexibilidade que veredes despois. E como de resolver esa fachada, de resolver esas celosías e esas barandillas, de resolver o programa interior, pois chegamos a esa materialización, é dicir, como se incorporan as árbores, esas transparencias tan importantes, pero ao mesmo tempo que nos teñen que proporcionar intimidade, pero que nos van a facer que a estancia, que é o máis importante, e o aloxado, se sinta como se estuvera solo no mundo e disfrutando desas vistas tan bonitas. Vedes aquí esa secuencia, imaginadevos que esta cabaña non está aí, que non lle poñemos ese suplemento que abaixamos simplemente porque asumimos o erro. Sería terrible. Vedes un pouco esa carencia. Cada unha mira por encima da outra e ademais para o frente. Esas transparencias tan bonitas. Que é a mesma transparencia que nos dá ese bosque caducifolio, cando empeza a perder a folla. É dicir, é o recordo do que estaba tupido e de pronto se vai liberando, e vai deixando empezar a ver cousas que se ven detrás das cousas. Moi evidente aquí. Esas patiñas, e como, bueno, pues esa árbore pasa con limpieza por aí. Esta é unha foto seguramente de primavera ou verán, que xa temos aí esa folla, tan estupenda. E despois hai que resolver os acordos, os encontros, co que hai? Hai que baixar das cabañas. Bueno, pois co mesmo sistema, ca mesma celosía, resolvemos eses entramados con naturalidade, vedes aquí, como van aparecendo, os peldaños vanse incorporando a ese discurrir das celosías e dos elementos estruturales. E como despois se forra con esa segunda orden de entramado e de celosía, e o acordo se fai como se facía o xeito tradicional, pero, bueno, con un lenguaxe máis contemporáneo, con pezas enteiras, aserradas, de pedra, con eses patamales que facían antes os acordos desas edificacións co terreno, edificacións que por naturaleza tiñan que estar altas, como eran, por exemplo, os hórreos. Pois un elemento de pedra que fai que a madeira non estea en contacto co terreno, que é o máis natural, e que asume moi ben ese papel de entrega.
Exactamente igual, pois había cabanas nas que para entrar tiñas, bueno, pois árbores que tiñas que conservar e que recorríamos de novo a esa trama, non? Para incorporalas. Aparecía esa trama vertical desas pezas de 3x7, esa celosía vertical que en determinado momento separábanse. Unha pasaba por diante e as outras pasaban por detrás e deixaban que a natureza seguira o seu curso, con naturalidade. Esa mesma trama valíanos como acabado. Era un elemento había un hórreo, tiña uns acabados dos anos 80, 90, que, bueno, eran bastante pouco agraciados, como solía pasar, uralita, tella, e uns elementos de madeira que, bueno, non aportaban nada. Entonces utilizamos ese elemento, que é un elemento estructural que nos resolve a envolvente, pero conservamos toda esa estructura, a estructura original do elemento, e incorporámolo ao programa. Son edificacións que non teñen moito, polas súas dimensións, non teñen moita cabida para un uso que non sea o propio del, pero que se intentas incorporalo, por exemplo, a un percorrido e demais, pois nos pode dar, seguir vivindo, non como un elemento pintoresco, sino como parte da arquitectura, non, que complementa, vedes, non? Como esa piel transparente, que non é maciza, ainda que aquí o parezca, non? Esa piel transparente, pois envolve todo e nos permite, como veredes, admirar os elementos estructurales orixinarios deste elemento, non? E como a través del se entran acá. Como tamén ese patamal, esas xuntas, esas pezas de 3x7 que tamén nos resolven a varanda e nos determinan tamén a posición das pezas de pedra. Bueno, e ora a obra acabada, non sei como andaremos de tempo, pero non debemos andar moi ben, a obra rematada. Ben, vedes aquí o conxunto, como esa sección se evidencia no acabado, esas entregas, o bosque intacto, que é moi importante, como se incorporan eses elementos tradicionales da paisaxe, se completan por eses artesanos. Esta é unha obra de artesanos, este é un premio á artesanía, o que nos deron, non? Porque aquí traballaron, non se distingue o que hai novo, distinguese aquí porque evidentemente a vegetación tarda en collela, pero non nas formas de ejecución. Bueno, temos esas entregas, non, que falábamos, ese hórreo, bueno, ese traballo maravilloso que fixeron 100 litros metro cuadrado, que foi xa reconocido incluso internacionalmente de señalización. O latón, eu tiña dudas do latón, falaban de 5 ou de latón, recordo que lle dixen, a mí pareceme de notario esa placa, pero, bueno, ao final foi moi acertado. Vedes esas xuntas, ese hórreo, non? Vedes como dentro se aprecia toda esa estructura orixinal. Preservamos o orixinal, pero tratamos con un novo linguaxe todo o que facemos de novo. Bueno, vedes esa estructura que nos permite que pase unha árbore desaparecendo dous pontóns, a cuberta que se move de forma independente como nas rehabilitacións e se retrae como ese organismo vivo. Outra, pois aquí era este árbore que se metía aquí, temos que retranquearnos, pois nada, todo sigue normal, desaparece ese elemento e o resto sigue e continúa. Vedes un árbore enorme, pois a cuberta quedase neste punto e simplemente, pois, con naturalidade, a arquitectura adáptase casi por contacto, non? E, bueno, nos interiores igual, utilizamos materiais naturales, non? Pouco a pouco vaste deixando levar, utilizas a mesma entramado para os muebles, sustituyes a pedra ou a madeira pola pedra, que tamén encaixa neses elementos ca mesma forma e as mesmas proporcións, creas ese mobiliario, de pronto, pois, ese elemento convírtese nun pasamanos, redondease un pouquiño, perdón, nun colgador de toallas, redondease un pouquiño, todo con moita naturalidade. Un paso vai pedindo outro, non? Bueno, ese acabado, utilizouse a mesma madeira para os acabados interiores, e, bueno, de alguna maneira, bueno, pois, esta é unha imaxe que o representa todo moi ben. Todos eses órdenes, pieles, estructuras que se mezclan e que non se sabe moi ben que é o que aguanta, que é o que non aguanta, porque todo funciona como un, non? Esta é a foto do proxecto e eu creo que vamos a poñer tamén un vídeo que fala un pouco tamén de como se integrou todo isto, ben? A ver se o podedes ver.
espero que vos gustara, que disfrutarades da presentación. Bueno, non sei, agora doulle paso a Plácido para que conduzca o que queda, vale? Veña. Bueno, é difícil engadir unha sola palabra máis, non? É dicir, eu penso que neste momento non só as cabanas de Albeida están flotando no aire, que tamén estaremos flotando todos nós, non? As máis de 200 persoas que nos chegamos a este evento non presencial. Creo que foi rigurosamente contado, emocionalmente tamén moi contado, ainda así, abusando da confianza, xa que estades aí tan predispostos, querría brindarlle a oportunidade ás persoas asistentes a que pregunten calquera cousa que se lles que estimen oportuno. Así que abro os micros, sabedes o procedimento é levantar a man do Teams e os nosos compañeros Fran e Alfonso respostarán sin duda encantados. Mientras, bueno, aí está, David Castreje Ferrío. David, abre o micro e pregunta. Hola, buenas chicos. Mira, eu me interesábame os criterios que seguides para o posible mantemento desta estructura de madeira. Obviamente non funciona igual cara a unha orientación que cara a outra, entonces supoño que terá previsto algún tipo de mantenimiento especial ou unha durabilidade proxectada que teñades máis ou menos aproximado. Non sei se tedes eso máis ou menos en conta. Fran, contestas ti. Vale. Vamos a ver, a min isto é algo que claro que nos preocupa, evidentemente, pero algo co que lo vamos convivindo un montón de tempo, non é unha pregunta, alégrome que me fagas esa pregunta, como digo, porque a xente pensa que a madeira ou de base temos seguramente algo moi ligado ca nosa cultura, non, de que a madeira ten unha durabilidade limitada. Si ben, todos sabemos que o formigón ten un século e pico, é dicir, e eses formigóns primeiros ni siquiera están en vigor ahora mismo, en moitos casos con grandes problemas. Pero hai madeira estructural, incluso madeira de acabado, non digamos xa de banistería, mobles e demais, que leva, bueno, pois, séculos e séculos cumplindo as súas funcións. A madeira requiere, eso sí, de certa excelencia a hora de utilizala, porque penaliza moitos errores. Pero se a utilizas ben, eu entendo que é un material para sempre e que non requiere de especial mantemento. Sempre que asumamos con naturalidade que é un material que trae a cor incorporada, ten un embellecer bonito, porque de alguna maneira incorpora o tempo ao seu aspecto e iso é maravilloso. Si que é certo que hai que saber utilizala e utilizala ben. Nos neste caso utilizamos unhas madeiras termotratadas, non era a primeira vez que as utilizamos, pero prácticamente. Normalmente utilizamos madeiras de coníferas, pinos, tratados con autoclave, non? Que teñan un material insecticida e fungicida, non? E que hai que, cada X tempo, darlle un recordo, non? Pero estas madeiras, teóricamente, din que, xa veñen protegidas de forma natural por ese tratamento térmico que lle dan contra os xilófagos e contra os fungos, e que non requieren de un tratamento, de un mantenimento especial. A madeira e a auga non se levan mal, os barcos síguense facendo de madeira en moitos casos, non? E incluso nós temos un exemplo moi claro que son as bateas, é unha estructura flotante, sometida ao caos casi, non? E que ao caos meteorolóxico, digamos, non? Agua salada, humedades, sequedade, é dicir, están permanentemente estresándose e ainda non hai un material alternativo a esa madeira, que cando se saca das bateas aínda se pode reutilizar, nos reutilizamos a veces entón, requiere dun mantemento, sí, un mantemento normal, máis unha limpieza, esta madeira termotratada, e o resto, cada X tempo non está mal facerlle un recordo, é dicir, é como, que bota unha crema na cara, digamos, non? É dicir, sí, pero non especial, non un mantemento especial. Seguramente temos máis problemas con casi cas carpinterías, non? Non, Fran, corríxame. Sí, e ademais que as carpinterías que porque a industria en ocasións quédase, non leva o paso, tal vez. Sí. E tamén que as serraxes. É dicir, nestas estructuras, a min,
o que máis respeto me produce é, sin duda, as unións, os elementos metálicos. Moito máis que a madeira. É moi habitual ver fábricas antiguas nas que a madeira sigue en pé cando se caeu a cubrición, cando se caeron en moitos casos as muros, e se falla é polas unións, porque as unións se oxidan e perden a súa función. Entón, aí sí que hai que ter cuidado, sobre todo cos elementos metálicos, sobre todo nun espacio de ambiente especialmente agresivo, non? Por culpa da proximidade do mar, non? E ao sur, non? Pero a madeira, nese sentido, non nos dá demasiado medo. Entón, a última dúda ao respecto. Nun entorno no que se caracteriza por... Perdón? Sí, bueno, nun entorno que se caracteriza por construcción con pedra, un cliente que é canteiro, como se lle convence de que é mellor facelo en madeira? Bueno, parte do éxito, utilizouse moita pedra neste proceso. A arquitectura tradicional non só é pedra. Utilizouse moita pedra porque se refixeron muros, porque se traballou moito con eso, non? Incluso se refixeron parte das fachadas, pero eu creo que o éxito desta empresa, do artesanato, con este proxecto, non? E cos outros que o precederon, é saber ver o que estamos vendo nós, é dicir, e saber confiar. É unha relación de moitos anos e maravillosa, na que a confianza é absoluta. Só así se pode entender que xa non porque este é o último de 6 ou 7 proxectos, pero que entendan o primeiro. É dicir, que sean capaces de poñerse nas nosas mans para facer ese primeiro proxecto, non? É dicir, no que sí que, de alguna maneira, todos íbamos a cegas. Entón, fantásticos. Lema, China, Renata, do artesanato, do Cabañitas del Bosque, porque foron capaces de ver que a arquitectura é un valor. É dicir, o respeto pola naturaleza, que é o turismo que les fan, e o respeto pola arquitectura. A arquitectura apórtanos, é dicir, é a que consigue crear eses espacios maravillosos sin empeorar, o sea, máis que mellorando, sin empeorar o que o rodea, que xa é maravilloso. Escoller o espacio, escoller o lugar e despois tratalo con respeto e incorporar, aportar, non? E a arquitectura é o camiño, non? Entón, eso entendémolo entre todos e é maravilloso. Ademais, tamén lle gusta a madeira. Ele é canteiro, non é canteiro, é dicir, ele é empresario de hostelería, pero as raíces do artesanato, xa a empresa xa se chama así, do artesanato, non? Esas raíces de canteiros de Perfeuto, a primeira casa que teñen eles é Casa Perfeuto María, e Perfeuto era canteiro, era seu avó, e ele aprendeu o oficio porque é un apasionado dos oficios artesanales. E non é capaz de estar na obra e non vir a facer paredes. E de verdade, nadie as fai como el. Non hai nadie que sepa facer as cousas como elas fai. Porque entende que tamén ese proceso é básico. É dicir, o como construir é importante. O morteiro, o formigón acabou cos muros tradicionais, co muro de mampostería. É dicir, a construcción con xunta seca requiere de un orden maravilloso. Se non hai ese orden, as cousas caen. Co hormigón non caen, botas de masa e aguantan, pero entón hai que ser coñecedores do sistema, senón as cousas non funcionan. Hai unha cousa que comentaches, David, eres David, non? Sí. Sobre os materiais, non? É algo moi recurrente que comentamos na nosa arquitectura, é dicir, de como sale a forma arquitectónica, non? E é curioso porque continuamente nos encontramos con que nos planeamentos, cando rematedes na escola, vos daredes conta de como é ese problema, o problema do planeamento, de como condiciona as solucións arquitectónicas, porque sempre nas normativas se utiliza a forma ao marxen do sistema constructivo que a propicia. É dicir, unha cuberta a dúas augas ou unha cuberta inclinada no planeamento é boa per se, porque sí, porque a forma, según parece, é maravillosa, non? Ou é boa a priori, pero ou unha ventana vertical frente a unha ventana horizontal, non? Nós temos agora un exemplo dese tipo. Continuamente estamos con exemplos dese tipo, pero iso é un erro porque se está utilizando a forma ao marxen da maneira constructiva que a vai a propiciar.
si entendes a forma desde esa maneira, desde esa lógica constructiva, todas esas simplicidades que se indican no planeamento e que te condicionan a túa solución a priori, formalmente a priori, bueno, pois se rexeitarían, non? É dicir, é unha reflexión moi bonita todo isto, e iso que comenta sobre os materiais, pois, bueno, tamén nos limitan a utilización de materiais, non? As normativas, parece ser que hai materiais bons e hai materiais malos. Bueno, o que hai é a natureza do material e desenrolalo en función da súa natureza, non? Ese tipo de procesos son realmente moi bonitos. Un pequeno exemplo, nada máis. Nós estamos agora con unha obra, unha obriña, un proxecto moi bonito, moi pequeniño, no Concello de Porto do Son. A normativa do Porto do Son, dos ámbitos de aldea, nos ámbitos rurais, di que as ventanas teñen que ser verticais, rectangulares e verticais, cuadradas ou verticais. Resulta que nós, no noso proxecto, dispoñemos todas as ventanas como di a normativa, pero hai unha ventaniña que encaixa exactamente na cociña, entre os muebles altos da cociña e os muebles baixos da cociña, que ten que ser horizontal. E que debe ser horizontal porque ao fondo vemos Louro, Punta Louro. E decimos, que maravilla, cociñar aquí vendo Punta Louro con unha ventaniña horizontal. Pois non nos lo permiten. Imaginadevos a que punto chega o absurdo da nosa profesión en ocasións, non? É dicir, temos que enfrentarnos con situacións absolutamente lamentables, non? Pero, bueno, en fin, é o que nos toca. Bueno, non habendo máis preguntas polo momento do público, vou preguntar eu. E algo que seguramente vos sonará coñecido, e é saber como interacciona a xente que vive ali con estas arquitecturas que vos colocastes en este sitio. Que reacción se provoca na veciñanza? Venga. Fran, abre o micro, por favor. Quiteino para non molestar. Bueno, é fantástico. É dicir, eu son dos que pensa que os galegos, a pesar do que din por aí, somos enormemente liberales no bo sentido da palabra, non? É dicir, que realmente somos capaces de adaptarnos prácticamente a calquer cousa. Eu creo que é porque generalmente son matriarcados, non? É dicir, as familias galegas, non? Sempre me acordo a miña abuela e a miña nai e ese poder, non? E fai que se adapten con unha facilidade estupenda, non? Nós temos este tipo de proxectos que non son proxectos invasivos, sino en todo o contrario, son intervencións, esta seguramente é a máis grande, pero son intervencións pequenas que complementan os espacios, entón non resultan invasivas, e a relación que se produce entre os aloxados e a xente que vive na aldea, ou incluso entre a xente da empresa e a xente que vive na aldea, é maravillosa. É dicir, nos en calquer lado, aquí fixeronse uns hortos, en Albeida, uns hortos tradicionais, que están coidando a xente do pueblo e que se pretende que así siga sendo, non? No Barranco, pois están Carmen e máis Carballeira, que todos os días están ali, que veñen, que se preocupan pola xente, que traen cebolas cando as hai, que traen os tomates cando as hai. É dicir, realmente prodúcese unha repoboación sana destes espacios, abandonados en general, como este o caso. É dicir, digamos que a vida non se produce, o sea, a arquitectura non se produce ao margen do que hai, senón que o complementa e lle dá continuidade. Non solamente na parte arquitectónica, senón tamén na parte social deste tipo de proxectos, é dicir, é un complemento económico, evidentemente, a xente traballa en local, temos os empleados e as empleadas son empleados e empleadas locales da aldea esa, da aldea do lado, nos produtos que se consumen, que se acaban consumindo nas cabañas, que tamén son produtos locales, traballamos con productores locales, con empresas locales. É dicir, é realmente unha volta á orixe, á aldea de verdade. É dicir, solo pode funcionar así. Teñen que ser proxectos inclusivos, circulares, non? Ahora que está tan de moda, non? E así é como podemos ocupar os valeiros que van quedando nestes espacios dunha forma saludable, non só a nivel arquitectónico, senón tamén a nivel social e de comunidade. Hai unha cousa, Plácido, que eu creo que a xente vai sendo consciente. Danse conta de que as intervencións do artesanato na Serra de Outes
van reactivando a contorna, a van reactivando, e a xente o vai notando, decir, claro, de onde chegan os tomates? Pois de alguén que os trae dali, non sei que, de onde se piden as cousas, como vai reactivando un pouco todo que estaba un pouquiño parado. Entón, bueno, eso é moi positivo e a xente, en xeral, pois o percibe, non? Sigo preguntando, Bueno, Sí. está un tempo razonable. Logo continuaremos as preguntas nas cabanas cando se poda sair deste confinamento no que estamos metidos, non? Pero bueno, eu sí que ahora, como falando con dous premios nacionales, creo que asumides aí asumides unha responsabilidade, subides a un rango, a unha división moi especial, e creo que debería preguntarvos que estaríades dispostos a non facer desde esta nova dimensión na que estades, non? É dicir, parece que vos movedes moi ben en un ámbito local, menudo, de artesanato. Que non faríades nunca? Donde non iríades? Que non faríamos? Que non faríades como arquitectos e arquitectas? Bueno, non o sabemos. Nos, a verdade é que na nosa trayectoria profesional en xeral tivemos moita sorte cos clientes, que sempre foron clientes, bueno, como a nós, non? De proximidade, non? En xeral temos máis problemas que a administración, pero esa é outra película, non? A nós, en realidade, nos parece que o noso traballo, que ten un desenrolo no proxecto pois de reflexión importante, non pode prescindir do feito constructivo, non? De feito, os proxectos os desenrolamos nun 70, nun 80%. Agora, con Adomo, os precisamos moito máis, pero por unha cuestión de afinar moito non só a solución, sino os orzamentos. Pero os proxectos de outra natureza, o espacio público, por exemplo, que antes comentábamos, que son obras públicas da administración, normalmente os desenrolamos en torno a un 80%, como moito. Despois é o proceso de obra o que acaba de afinalos. En definitiva, pois nos gustaría seguir traballando nesta proximidade, é dicir, podendo achegarnos as obras, que é a parte que máis nos gusta do proxecto, e a priori, que non faríamos? Pois non o sei. En fin, nos gustaría, sabemos como nos gustaría seguir, non? Eu diría... Nos gustaría seguir traballando desa maneira. Eu engadiría que tivemos moita sorte. Ben é verdad que sempre peleamos moito polo traballo. Ben é verdad que cando temos claro que a relación co cliente non pode ser boa, preferimos non facela. Seguramente antes peleábamos moito máis e pensábamos que podíamos darlle a volta a algunhas cousas e a veces levámonos algún disgusto e ao final o que acaba pagando é a obra, non? E agora, bueno, pois cada vez a xente entende máis o que facemos, levamos moitos anos traballando, non traballamos casi nada, moi pouquiño para a administración, a nosa obra casi toda é obra privada. Entón, polo que sea, e porque temos un estudio medianamente grande, sabedes, esa xente toda aí, maravillosa que temos, pero temos que estar traballando seguido, non é fácil, agora fanse cousas moi pequenas, non é? Entón, temos moitas cousas feitas, e é certo que bueno, cada vez salenche máis rápido, porque tes esa soltura, non? Que todos os que están aquí seguramente collerán, se son capaces de facelo, pero como tes que facer moitas cousas, pois ao final tes soltura, acabas resolvendo. E non é necesario facer grandes obras de arquitectura. O que falaba do señor Lobo, Alfonso, é moi importante, é saber facer a pregunta e ter a resposta, pero é moito máis importante a pregunta. É dicir, que te preguntas antes de acometer ou de resolver un problema? Cal é a pregunta, non? É dicir, e a partir de aí, se tes tardará un poquinho máis ou un poquinho menos a resposta. Seguramente cada vez tardache un poquinho menos hasta que empecemos a perder a memoria, non? Pero na pregunta está todo, non? É dicir, en como acometer os problemas, que é o que queremos, e a partir de aí vamos a ver como lle damos solución. Tardaremos un pouco máis, un pouco menos, dependendo do oficio, pero con pequenas cousas pódense reconvertir grandes desastres a cousas dignas. É dicir, non hai que facer grandes obras de arquitectura en cada intervención, nin poñer moitas barreiras, porque é máis importante facer cousas que a túa actuación estea presente.
se faz un gran arquitecto que fai unha sola obra en toda a súa vida maravillosa e non sei que, bueno, pois mira, recordarase pola súa obra, pero non vai aportar seguramente, non? É máis importante estar aí, non? É dicir, e ir resolvendo problemas na proximidade e que as cousas en pequena escala vayan cambiando ao teu redor. Eso é fantástico, eso é fantástico. Facer moitas cousas dignas, non? Solo tivemos a suerte de que esta non la recoñeceron aí, non sei tal, pero bueno, non é ese o noso objetivo. O noso objetivo é justamente estender por abaixo, non por arriba, non? Hai unha cousa con respecto a esas, a eso que comentas, Plácido, de que ao mellor non é exactamente o que é o que non vamos a facer, é dicir, que é o que non podemos facer. Temos agora unha obriña, empezaría unha obriña co noso Concello, unha obriña que un orzamento pequeno, son uns vestiarios, en fin, para acondicionar unhas gradas pequeniñas que fixemos con moito cariño, utilizamos esa madeira termotratada, vai haber que estar na obra todos os días, é unha obriña de 50.000 e pico mil euros, e vendo os honorarios que nos daba a administración, tivemos que rexeitala simplemente porque non nos lo podemos permitir. Non nos lo podemos permitir traballar según de que maneira, non? Porque sabemos que vai ser unha obra que, aínda que moi pequena, vai a obligar, pois, a un seguimento moi continuo, que non nos importa facelo porque nos gusta moito, pero que claro, ás veces non nos podemos permitir porque, bueno, por eso. Ben, temos unha palabra pedida por Juan Caridad. Juan. Hombre, Juan. Un de Santiago. Juan, abre o micro, por favor. O micro. Tes o micro pechado, Juan. Tamén o auricular, polo que parece. O primeiro, sí, hola, que tal? Xa está todo aquí. Que tal, Juan? Que tal? Que tal? Bueno, o primeiro é un placer que podervos felicitar en directo, non? Podervos felicitar é unha fachenda para todos nós, este premio. Felicito tamén a escola pola invitación que vos fixo, non? Por un lado, felicitarvos tamén pola intelixencia da intervención, polo cuidado que puxeches en todo o traballo. A mí me gustaría da vosa explicación, que resultou moi interesante, ademais moi de verdad, non? As cousas feitas de verdad. Me gustaría resaltar un par de cousas, non? Por un lado, porque como temos moitos alumnos escoitando, pois tamén en esa línea, non? O valor que ten traballar na realidade, traballar todos os días na realidade das cousas, do mundo real, non? Das empresas, da construcción, do planeamento, de traballar con todas esas variables e non perder de vista a intención de facer as cousas ben e de ser capaces de facelas ben, porque evidentemente aí está a obra, non? Por non liarme. Simplemente me gustaría que incidirades, sobre todo para os alumnos, na importancia da obra, que foi o cerne da vosa exposición tamén, non? Pero a importancia da obra. A importancia do proxecto, sí, por suposto, pero a importancia que ten esa continuidade do proxecto desde a idea hasta a última pedra, non? Desa continuidade. Me gustaría que incidiredes un pouquiño sobre eso, tamén desde un punto de vista didáctico, para que isto se entenda que a veces nos esquecemos moito destas cousas. E, de novo, moitas felicidades e moitas gracias por estar aí. Bueno, para nós a fase de obra é fundamental. Primeiro, nos gusta moito. Supoño que en orixen a obra serviu para nós como un punto no que correxías de alguma maneira aquelas cousas que ao mellor non estaban exactamente precisadas, non? Cometías a realidade da obra levábate te permitía correxir aquelas cousas de proxecto que estaban fora da realidade, non? Ese é un exercicio de moitos anos, de ir continuamente a obra. Recordo ao principio, cando íbamos ás obras, eu primeiro iba moito con Pedro, cando rematei a carreira, despois incorporose Fran, estivemos con Plácido tamén. É dicir, ao principio, os problemas nunha obra
te poñían en tensión, non? Pasado o tempo, os problemas dunha obra os ves, problemas de unha certa escala, os ves casi como unha oportunidade para dar un salto, non? Como un momento de oportunidade. Nós non entenderíamos o noso traballo sin a obra. Me parece que é moi bonito. E unha anécdota con respecto á escala do traballo, non? Eu recordo que hai tempo, antes da crisis anterior, que había seguramente bastante traballo na profesión, un día chegounos unha persona ao estudio que quería que lle fixéramos un proxecto dun peche para unha finca. E nós lle preguntamos por que necesitaba un arquitecto para facer un peche dunha finca se ninguén o facía. No Concello de Teo, creo. Xe non, é que me poiden no Concello. Dixemos, pois mire, en realidade, se temos que facer un documento deste tipo, vamos a cobrarlle isto, pero usted vai a seguir as nosas directrices. Non, eu non necesito. En realidade, o que me piden é que eu presente eso, pero eu despois xa sei como vou facer o peche, non? Bueno, moitos anos despois, non fixemos aquel traballo, moitos anos despois, o alcalde de Noia nos encargou pechar pechar o campo de fútbol de Noia, non? Foi un traballo que fixemos, en fin, dixemos, bueno, te facemos o proxecto, pero se nos encargas a dirección de obras, non o facemos. E foi un traballo moi bonito, decir, unha escala, imaginademos, facer un peche, non? Bueno, non hai traballos grandes ou pequenos na nosa profesión, é dicir, son maravillosos, resolver calquera cousa, non? E iso, a obra, pois, bueno, é fundamental. Entender o proxecto arquitectónico ao marxen do seu desarrollo executivo e despois ao marxen da construcción, pois, bueno, para nós non ten sentido. Temos aí o responsable de tectónica, temos o xente seguramente do Departamento de Construcción, entenderán isto perfectamente, o que supuxo para nós unha publicación dese tipo, non? Que unía, porque cando nós estábamos na escola, construcción iba por un lado e arquitectura iba polo outro, non? Proxectos iba polo outro. Eso cambiouse, non? E hai moita xente responsable de todo eso e me parece que hoxe en día, en xeral, a arquitectura que se está facendo en Galicia ten ese acento, non? Da importancia da construcción e da importancia da obra. Moi ben. Gracias pola resposta. Temos a palabra pedida por Enrique Rodríguez. Enrique e Carlos Quintás a seguir. Bos días a todos. Felicidades a Paco Liñares e a Alfonso. Como profesor, era comentar o seguinte. Primeira cousa, é un soplo de aire novo dentro da antiguidade na que nos movemos, sobre todo de optimismo. Na Escola de Arquitectura que haxa compañeros, que sodes vos, que se pode falar de obras que son pequenas en entidade, pero non é necesario ser proxectos excesivamente grandes para ser verdadeiramente xenerales. É dicir, Glenn Murcutt fai casiñas pequenas e leva toda a vida facendo casiñas pequenas e ten o Pritzker. Peter Zumthor e moitos suizos fan casiñas pequenas e a arquitectura en Suiza está ben pagada, está ben remunerada. Podes ser arquitecto desde o punto de vista da escola e tamén podes ser arquitecto nunha cousa no que decía Paco Liñares, que era desde a obra, o maestro de obra. É dicir, se ti demostras que tes habilitación co paso do tempo, tes hasta un límite de obra, pero podes facer a arquitectura tranquilamente. Estás habilitado para facer calquera cousa. De feito, Peter Zumthor non é arquitecto de titulación, é ebanista. Entón, esa sería unha cousa moi boa. Outra cousa que me gustaba é que, máis que preguntar e comentar, non? Se queres despois decir algunha cousa máis, é que desde este punto, desde a realidade non vos come. Frente a esta, a culpa é do cliente, o cliente é malo, o outro non sei canto, todo é malo que nos criticamos, sin embargo, vos sodes capazes de encantalos, tocarlles a flauta para que vayan como flautista de Jamelín detrás de vos, é unha maravilla, non? Entón, ser grande sendo os pequenos, maravilloso. Ser grande nun sitio recuperando a conceptualización de todo o que tiña que ver co anterior. É unha maravilla. Faced esas cousas e non falades para nada de normas, nin normativas, nin chismas, non, porque seguramente, vos queixades, é lógico, como todos, non? Isto hila con unha charla que houve outro día, que vai haber máis, que sabrá máis o señor director Plácido, que é referido á lei da arquitectura. É dicir, un marco legal donde
a reglamentación non coma os proxectos, non coma os rapaces cando van porque non tes experiencia, porque por edad casi todos nós tuvemos sempre algún maestro onde arrimarte, non? Alfonso estaba dicindo Pedrellano, outros profesores, outros. Entonces, ahora non hai. Toda a xente nova que temos na escola vai salir ao mercado, entre comillas, e a profesión sin poder aprender. Porque eu sempre me acordarei no primeiro momento que estaba don Enrique, eu era un mocoso de 25, 26 anos e me chamaba un señor maior que podía ser meu abuelo, don Enrique, e aprendías del e tamén me enseñaron a decir e usted como lo haría? E usted que piensa? Seguramente todas estas cousas que se aprende que ahora desgraciadamente se están perdendo, todo o mundo está pendente de outras cousas, non? E unha cousa que é maravillosa, que me gusta moito, que non se perde conceptualización sin por aquilo de dicir que a forma vai por un lado, a forma arquitectónica, e o bonito que decía Paco tamén de, non, é que a forma, a arquitectura sale do proceso de construcción, que eso que no departamento de construcción falamos moito, non? É unha maravilla, dicir, oiga, usted non pinta por pintar, usted pinta por pintar, pero además sabe dar conta de por que se fai. E a min estou emocionado, moi contento, e moitos parabéns, e sobre todo é un reflexo, un exemplo para os alumnos, non? Veña, ánimo e forza para todos. Pois moitísimas gracias, é dicir, non se nos pode decir cousas máis bonitas que as que acabas de decir, vamos. Moitas gracias, moitas gracias. Bueno, tengo a seguinte palabra pedida a Carlos Quintanas. Carlos? Sí, bueno. Perdón, quen é? Un tal Carlos Quintanas. Sí, simplemente por alusións, non? Realmente... Bueno, pois moitísimas gracias por o que decides e por o que facedes, non? En realidad, eu creo que sí, que ese puntiño que conecta co que é a nosa historia, non? De esa vinculación do que se proxecta que a construcción é totalmente fundamental. E ver que estades facendo eso me parece realmente moi importante. Tamén teño que decir que hai un puntiño de provocación no que facedes, que está moi ben. É unha provocación que logo, cando un coñece de verdad o que é a nosa tradición, se ve que esa provocación ven de antigo, non? De realmente de usar calquera elemento con outro uso, que está aí sempre. E que, de alguna forma, eu creo que, como decirlo, é moi natural e aparece sin ningún tipo de complexo na vosa obra. Eu creo que esa é unha parte que eu reivindico dentro do que facedes, non? Que está continuamente presente e que excede ese aparente uso, como di Fran, e como ti insistes, non? Da lógica, e que ten un puntiño de mirada ou poética ou pícara que realmente a mí me interesa moito, non? E que dá un marxen de liberdade desde o coñecemento moi significativo e, por tanto, simplemente apuntar eso e agradecer o que decides. Moitas gracias. Moitas gracias, Carlos. Sí, en fin, non sei se o diríamos nos desa maneira, pero ese punto de provocación sí que existe. En realidade, seguramente que non temos, eu creo que, así como en outros ámbitos da vida, é probable que teñamos prexuicios, non? En arquitectura, eu creo que non temos prácticamente ningún. Ou non... O feito de reutilizar as cousas, o proceso mental que te leva a reutilizar as cousas, a utilizalas de outra maneira, é unha posibilidade que nos dá a nosa profesión, que é maravillosa. É dicir, pensar como un arquitecto que realmente resolve problemas, eu creo que é algo moi bonito, non? Ou que intenta resolverlos, non? Así que moi ben, moitas gracias. De alguna maneira, o importante non é non ter ou non ter tido complexos, sino irlos perdendo. É dicir, evidentemente o respeto é absoluto por todo, pero, bueno, hai que ir perdendo co oficio, hai que ir perdendo o respeto, o medo, non o respeto, pero si o medo, polo menos, algunhas cousas, non? Acórdame neste traballo, co tema do hórreo, tuvamos algunhas risas
Bueno, rímonos algo aquí no estudio, non? Polo historia, non? Pero, coño, que parece que as cousas non se poden tocar, non? E claro que non se poden tocar, non se lle pode perder o respeto. Pero se tes claro o que cal é o obxectivo, o sea, cal é o teu obxectivo intervindo en patrimonio, como neste caso, non? Un elemento patrimonial, non? Bueno, pois eses pasos que vas dando, aínda que podan parecer a veces, bueno, pois provocadores, pois son todos moi controlados, non? É dicir, é algo que, bueno, que ten un obxectivo, que é perdurar, que é complementar, non? Sin violentar. Bueno, non sei, hai alguén máis? Vale, pero temos a palabra pedida por David Castreje, vai a ser a última das horas que son, despois pecharei eu. David. Outra vez, perdón. Nada, só unha última cousa. Quería aproveitarme un pouco da súa experiencia. No anterior estuvimos tomando gin tonic juntos, coño. Enrique, apaga o micro. Oi, perdón. Que envidia, eu tamén quería un gin tonic. Bueno, Eu tamén quero un gin tonic. Non estaba mal a estas horas. Eso, quería aproveitarme un pouco da vosa experiencia, do traballo realizado neste proxecto en concreto, e preguntarvos un consello de que lle daríades a un calquera alumno que estemos, digamos, agora vendo esta conferencia e que teñamos o día de mañán ou pasado mañán mismo un proxecto deste tipo, unhas cabañas con unhas visuales longas e un terreo inclinado, que consello nos daríades? Home, David, vamos a ver, a situación, xa vos terán falado moitas veces, a situación da profesión é complicada, non? As circunstancias son as que son e é complicado. Eu ás veces comento a xente que ven polo estudio, que tal, e digo, mira, sodes xóvenes, seguramente en este momento que non tendes responsabilidades, pasar un tempo no estranxeiro, se posible, pois sería magnífico, porque vos dará unha visión das cousas que estará moi ben. Agora ben, eu creo que o consello para a xente nova que empeza é que non hai proxectos grandes e pequenos. Seguramente, non? Eu creo que algo que nós fomos aprendendo, Manel, Fran e eu, co noso equipo, non hai proxectos grandes e pequenos. É dicir, calquer proxecto por pequeno se pode convertir en un proxecto grande e calquer proxecto grande se pode convertir en un proxecto pequeno. Polo tanto, bueno, o fundamental na nosa profesión é a ilusión. É dicir, nós podemos estar aprendendo todos os días. É dicir, cada situación que aparece unha posibilidade de aprender. O mismo no estudio, o mismo vendo a compañeiros, analizando a obra de outra xente, viaxando, indo á obra, enfrentando esos problemas concretos. En fin, esas son as cuestións, as base, eu creo, o que máis nos interesa a nós. Por un lado, a ilusión polo traballo, o máis en da escala que teña, e por outro, bueno, non existen a priori proxectos grandes e pequenos. Si, é ben certo que en canto aos honorarios si os hai, pero bueno, é outra historia. Non fas máis que queixarte. Bueno, eu apuntaría unha cousiña, que é, bueno, estades aquí, estades nunha carreira moi bonita, estupenda, cando podades empezar, os que teñades a sorte de poder dedicarvos profesionalmente a construir ou a proxectar edificios, non hoxe en día non solamente os arquitectos facemos eso, pero bueno, o que teña a suerte de poder facelo, aproveitade, é dicir, cando salimos, cando non sabemos moito, non é verdade, pero iso tamén fai que non teñamos esos presuicios dos que falaba Carlos, é dicir, que podamos experimentar e abordar novas cousas sin o presuicio que che dá moitas veces o coñecemento, en calquer disciplina creativa, non? Na que cando empezas a saber o que non está ben, a veces ser consciente de que o que estás facendo non está ben de todo ou non está todo ben que esperarías do teu traballo, pódete limitar. Que cando eres máis novo, seguramente ese atrevemento, que en algún caso dá esa falta de experiencia, permite abordar proxectos deste tipo con imaginación e con novedade. E de aí poden sair cousas moi boas. Claro, ti podes convertir unha mala idea nun bo proxecto solo con oficio, que é o traballo do arquitecto, é dicir, o traballo dun artesano, non? É dicir, o que non era nin arquitecto, falaba de Enrique, non? É dicir, bueno, porque con oficio podes acabar sabendo como resolver os problemas e como facelos ben.
E seguramente, a medida que vai pasando o tempo, cando nos vamos facendo máis maiores e temos máis experiencia, o que nos falta é justamente esa chispa que che dá moitas veces a ignorancia de arrancar por camiños que ni siquiera o sea, que non te podes plantear si non tes ese punch dunha persona que empeza ou de xente que está traballando de novo, ¿no? Entón, ánimos que empezades, abride, non vos poñades límites, porque xa a profesión vos los vai a ir poñendo. É dicir, e a profesión, e seguramente o oficio e o coñecemento, non? Vos vai a ir poñendo eses pequenos atrancos que nos poñemos moitas veces nós mesmos, non? É dicir, saber librarse deles tamén é importante, porque senón fai que moitos proxectos non seamos capaces nin de terminalos, non? Entonces, bueno, moito ánimo, seguro que se estades aí porque vos gusta, e eso, non vos poñades límites, dadelle unha volta, mirade o que hai, pero seguide o voso camiño. Bueno, Graciñas, enhoraboa de todos modos. pois estamos Gracias, moitas gracias. Pois moitísimas gracias. chegando ao final. Polo chat a xente vos está parabenizando, que era algo que eu, como amigo e como director, teño que facer máis unha vez. Agradecervos a estancia aquí, parabenizar a vos os dous, a voso equipo, a vosa xente. Nada, insisto, moitas gracias polo voso tempo, por sentir a necesidade e o cariño de estar aquí con nós, que agradecemos e que nos enche de orgullo. Bueno, para pechar o evento, quero transmitir a todas e a todas o saúdo do equipo de dirección, Emilio, Mariló, Carlos e Zaida, agora nesta apertura do segundo cuatrimestre, e reiterar o noso ofrecemento para asistir a esta comunidade no que nos necesite, ¿no? E antes de marchar, quero vos recordar que o vindeiro xoves 11, é dicir, pasado mañá, ás 12, teremos a segunda xornada de estudio da Lei de Arquitectura, esta oportunidade que nos chega ahora mismo e esta enorme responsabilidade colectiva que nos chega á escola. E en esta ocasión contaremos con Teresa Taboas, arquitecta, exconselleira de Vivenda, e Sonia Puente, decana do Colexio de Asturias, que tamén foi alumna nosa. Outra dos alumnos e exalumnos como Fran e Alfonso e boa parte do seu estudio que nos enchen de orgullo, non? Co seu traballo. O argumento desta xornada será falar do concepto de calidade de arquitectura, da súa función social e de outras das dimensións iniciales deste proceso de redacción dunha lei de arquitectura. Nada, moitas gracias a todos e a todas, parabéns, cuidadevos moito, moita saúde e moita arquitectura. Moitas gracias. Pois moitas gracias a vos. E unha aperta a todos. Moitas gracias. Hasta o próximo premio, que será pronto. Sí. Moitas gracias. Moitas gracias. E gracias a todos os que nos están felicitando. Graciñas, hasta logo. Chao.